oh, oh, oh. Sì, oh, oh. Sì, sì.
Esto funciona. Non lo sé. Está funcionando. Bueno, bos días a todos. Iniciamos hoxe un novo curso propiciado desde a sección de artes visuais, creación e artes visuais contemporáneas, que é unha sección do Consello dedicada sobre todo a temas do mundo contemporáneo, a temas de xénero e a cuestións, como digo, de actualidade. Este curso retoma un outro curso que fíxose fai 20 anos, 20 anos, que chamouse a pintura, o lugar da pintura nos 90. Pensamos que foi unha reflexión clave, non só por a categoría dos que falaron entón, senón polo momento donde a pintura estaba dando un quiebro, digamos, dentro do mundo da arte. Retomalo hoxe é ver un pouco as consecuencias de todo aquilo. Qual é o lugar da pintura na década do 2010 para diante, non? Eso é o que vamos a debatir aquí. Nada, deciros que esperemos que nos aprendamos todos moito destas palabras que vanse a decir hoxe e mañán no Consello da Cultura Galega. Ola, bos días a todos e todas, moitas grazas por asistir a estas xornadas de arte máis pintura. Como decía Marisa, pasaron casi xa 20 anos dende aquelas xornadas do lugar da pintura nos 90 organizadas por Antón Castro, e pasado este tempo, dende a sección de artes plásticas e visuais, pareceunos oportuno revisar todo o acontecido dende aquela. Da euforia expresionista dos anos 80, nos anos 90 ábrese unha nova etapa. Por un lado, impoñíase unha pintura abstracta que revisaba o modelo greenberiano, unha abstracción chamada nova abstracción, abstracción redefinida, abstracción posformalista, ao mesmo tempo que se consolidaba esa tradición xa máis falecida, tamén empezaba a cuestionarse a división de xéneros e disciplinas, e iso plantexaba e o reflexionaba Antón Castro nun artículo publicado na revista Lápiz no ano 1999, un artigo con título La pintura como dilución de géneros. Empezabas a asimilar que se podía pintar con pintura ou sin ela, que a pintura non era só unha técnica, un medio, e digo asimilar porque plantexar se tiña plantexado moito antes. Pensemos nas pinturas Mer de Sweeters dos anos 20 ou nas pinturas combinadas de Rauschenberg dos anos 50. Empezábase a asimilar que o lugar ou o soporte da pintura non é somente o cadro, o obxeto cadro, e digo asimilar tamén porque plantexar se tiña plantexado moito antes, tanto tempo antes que poderíamos remontarnos á orixe mesmo da pintura. Nos últimos anos, a pintura deixa atrás unha crise prolongada e asume unha transformación que na escultura xa se tiña aceptado moito antes. O concepto, a definición de pintura empeza a mudar e, aínda que os pintores siguen pintando, incorpóranse novos modos de produción, novas linguaxes, novos medios e unha rigurosa reflexión sobre estes cambios a recolle Isabel Sabino no seu libro A pintura despois da pintura. Na última década, a práctica pictórica cuestiona as súas convencións, a materialidade, o soporte, o formato, a planitud, a opticalidade, a estaticidade, persevera neses interrogantes, explora os seus propios límites e como espectadores o vemos nas numerosas exposicións que se suceden a partir do ano 2000. Exposicións tanto no ámbito internacional, numerosas exposicións no ámbito nacional, entre as que destacamos a comisariada por Gloria Picazo, Pintar sen pintar, no centro da Panera, e, por suposto, tamén no ámbito galego. Ese debate estivo especialmente presente. Exposicións como Skies Out, a pintura despois da pintura, antes de ayer e pasado mañana, lo que puede ser la pintura hoy, ou outras máis recentes como antes de irse, celebradas no Macuf, comisariadas por David Barro.
Por outra banda, a práctica dos artistas como Berta Cácamo, Dick Matamoro, Tatiana Medal, Manuel Eirís, Daniel Berbis, Miren Doiz, dende as súas obras e trayectorias consolidan, amplían, transforman o concepto ou a definición de pintura. En estas jornadas, Arte máis Pintura, queremos reflexionar sobre estes cambios, invitando a historiadores, teóricos da arte, comisarios, críticos, artistas, que coas súas reflexións e aportacións contribuíron a enriquecer este debate sobre a pintura. Nos 2 días que dura a xornada, repetimos o mismo esquema, na sesión da mañá, 2 conferencias componentes dun perfil máis teórico, e na sesión da tarde, mesas de debate, na que van a intervir varios artistas de diferentes xeracións, expoñendo o seu traballo, mostrando esa enerxía, esa vitalidade, esa estimulante diversidade de entender hoxe a pintura. Sen máis, deixo a Marisa que presente o primer ponente da mañán, Antón Castro. Moitas grazas. Bueno, o primeiro ponente que vai falar hoxe é Xosé Antón Castro, que ten un currículum moi denso, e que, bueno, é doutor en Historia de Arte pola Universidade Complutense de Madrid, que hizo a licenciatura de Filosofía e Letras, Historia del Arte, Historia, especialidade de Arqueoloxía, e que estudiou toda a carreira na Universidade de Santiago e foi alumno meu, entre outras cosas. Pero, además, completou esta formación con cursos de arte contemporánea en Lausanne, en Barcelona, Nova York, París, bueno, unha serie de sitios. Foi e é profesor de arte contemporánea en Belas Artes de Pontevedra, así como impartiu diferentes máster en distintas facultades universitarias, desde La Habana al College Art de Nueva York o en Salamanca, etc. También en París, donde vivió largas temporadas. Bueno, lo máis importante é que traballou con as máis representativas revistas de arte, de pensamento e literatura, como Lápiz, Beaux-Arts Magazine, Flash Art, Contemporánea, bueno, é unha serie, Goya, eso na parte de colaboraciones e artigos. Comisariou, ademais, máis de 60 exposicións en todo o mundo, en todo o ámbito internacional. Escribiu unha veintena de libros sobre arte, arte actual, entre eles Transformación, pintura española de los 80, Expresión atlántica, Diccionario de arte moderno y contemporáneo, Las manzanas de Yoko Ono, es una introducción al arte después de 1980, Las islas de las esculturas, y es uno de los autores de ese proyecto con Gloria Moure, con Rosa Olivares. Con Rosa Olivares, que tuvo como consecuencia todo ese conjunto de esculturas en la isla de Pontevedra de los artistas más importantes del mundo, haciendo un ejemplo de un arte público asequible y que no sé, por cierto, cómo estar ahora de cuidados. Casi destrozado. Destrozado. Bueno, en los últimos años fue director del Instituto Cervantes de Milán y de OIPCE, que es Instituto de Patrimonio Cultural de España, en la Dirección General de Bellas Artes y Bienes Culturales del Ministerio de Cultura. Na actualidade é catedrático acreditado da Universidade de Vigo e sigue dando clases na Universidade de Belas Artes, na Facultad de Belas Artes de Pontevedra. E nada máis. Muchas gracias. ¿Cómo se pone esto?
No sé cómo se pone. ¿Cómo esto? ¿Dónde? Ahí, sí. E agora xa se dá aquí logo, non? Bueno, bons días. Teño que deixar claro unha cousa, gracias pola invitación. Desde o ano 1987, eu non sei, ao contrario do mundo sajón, aquí sempre se oculta o que un crítico pode estar vencellado ao mercado da arte. Desde o ano 1987, fai 27 anos, eu dedícome, eu son dealer de arte tamén, dedícome a comprar arte para coleccións. Nos últimos 15 anos, dos artistas que vou, de algúns dos que vou a nomear, debín comprar uns 30-35 artistas, dedícome a facer coleccións. Por lo tanto, eu estou moi vencellado, algo que en España, casi no mundo latino, era vergonzoso dicilo, ao contrario do mundo sajón, que un crítico non podía estar metido no mercado da arte. Eu estou metido no mercado da arte. Por lo tanto, a miña visión de isto vai a estar mediatizada un pouco por a miña visión crítica, a miña visión como visitante a exposicións, desde o ano 75-76, e indudablemente vencellado ao mercado da arte. Por eso titulei isto La pintura, el mercado y el mundo real, porque a veces, como crítico, un perde a perspectiva do que é a vida real. E no arte, eu vertebrarei logo algo antes de, despois de falar do recordo do que supuxeron, como ben dicía Marisa e Almudena, el lugar de la pintura en los 90, aqueles encontros que fixemos, que eu coordinei no CEGA, e que creo que foron, como decía Marisa Almudena, moi productivos. Perdón. Por que recordar aquelo? Ben, está claro, eu vou facer unha especie de flashback ou contrapunto literario para ver que pasou coa pintura cando se revivaliza nos anos 80, nesa primeira conciencia tópicamente posmoderna. Recordar o lugar da pintura nos 90 era, despois daquela vertebración escorada que se perde a partir do 85-86, cando fenece Picasso en forma de pintura, é dicir, esa primeira conciencia posmoderna dos 80s, nos creíamos, bueno, sucedía, críticos tan importantes en Estados Unidos como Griselda Pollock e outros comenzaban a falar do que era a recuperación da pintura, e nos anos 90, precisamente a principio, se comezou a falar desa recuperación. Recordo un editorial de Art Press do ano 94-95 de unha lucidez bestial de como se falaba dese renacimento anti-greenbergiano do postformalismo, a nova abstracción da que falaba a Almudena, non? En esos encontros eu recordo, por eso ilustro con dúas imaxes, ou con tres, se queredes, pero sobre todo me valen as imaxes de Luis Gordillo, invitado, e de Antonio Saura. Creo que a invitación non foi gratuita, por dúas cousas. Por que invitamos a Antonio Saura, un pintor de abstracción española dos anos 50, porque invitamos a Gordillo? Antonio Saura foi invitado porque ele era un pouco a conciencia da pintura en España con un rescate identitario. En lugar de la pintura en los 90 foi un debate arduo, un debate a veces con desacordos incluso. Estou un pouco descontento daquela dos artistas locales, e teño que enfatizar cos artistas locales que se enfrentaron ao pobre de Saura, cada vez entendo menos ao concepto de artista local, pero bueno, chegaron ao insulto do pobre Saura. Saura só defendía como é posible que en España, nos anos 90, un país identificado por unha pintura se volcare ao 100% de maneira maniqueísta no mundo do obxecto, mirando outras identidades que están lonxísimo de nós. Saura era un pouco a identidade que unía ese negrismo español con Picasso, digamos, e chegaba ata os anos 50, pero representaba tamén unha identidade do que foi a pintura española. El falaba, recordo un pouco, sintetizo a súa ponencia, de que somos habitantes de un final de século, pero dentro de uns anos seremos do século pasado. E cando falemos do século pasado, no século XXI, dicía Saura,
casi proféticamente, seguiríamos falando de a pintura. Recordo que naqueles encontros se falaron dos augurios de Joseph Kosuno nos anos 70, falando da morte posible e xa para sempre da pintura, e como Saura dicía que eso era imposible. Gordillo exemplificaba a nova alternativa, dado que acababa de facerse a exposición Nuevas Abstracciones. Juncosa foi outro invitado a estes encontros, e Juncosa creo que fixo unha exposición moi terapéutica en España, Barcelona, Madrid, Nuevas Abstracciones, que recollía o novo rexurxir da pintura, unha pintura abstracta, pero unha pintura dotada de contido, frente á autorreferencialidade kantiana de Grinberg, a defensa de Juncosa, creo que é unha defensa extraordinaria, con un texto maravilloso no catálogo, incluso moito máis lúcido que o del, que era o de Demetrio Paparoni, falando, é posible, desde a pintura, falar da vida, falar de cousas, comprometerse ca vida. E Gordillo foi invitado, estaba invitado a esa exposición. Unha exposición na que, evidentemente, ilustro aí con exemplos no que había presencia de Gerhard Richter, de Jonathan Lasker ou de Ross Bleckner, que son referencias incontestables dese resurdimento do postformalismo, novas abstracciones, frente ao discurso de Grinberg. Pero eu me pregunto, hoxe, no século XXI, por que este título? Eu, desde o ano 77, asisto a Documenta, desde o ano 78 a Bienal de Venecia. Creo que non deixei de asistir nunca, aínda que vivín durante anos nunha periferia. E teño que recordar unha cousa. Sempre, cando vertebro o que existe, vexo unha pulsación entre os niveles críticos do que existe como arte, como pintura neste caso, e como mercado, vexo que no mundo da arte hai unha disociación, un péndulo que se escora sempre hacia unha parte en términos estéticos. Sería a Fórmula 1. A Fórmula 1 no arte é a Documenta de Kassel, a Bienal de Venecia, as exposicións de tesis, donde os comisarios, os equipos comisariales, non teñen nada que perder e arriscan por un futuro que eles creen que pode ser futuro. Pero frente a eso está o parque de automobilismo que conducimos todo, os utilitarios. A Fórmula 1, é dicir, Vettel e Alonso corren en coches que os demais non corremos, que financian grandes marcas comerciales, pero nos coches que conducimos todos, donde corremos todos, o mundo é diferente, é un mundo real. Eso sucede exactamente na arte. Na arte sucede que se un vai á última Documenta, incluso as anteriores, si sucedese un apagón de luz, se houvese un apagón de luz, só podríamos ver entre un 2 e un 3% da exposición. Prácticamente non veríamos nada de pintura. Absolutamente nada. Si non houvese enchufes, de repente houvese un cortocircuito, calquera das macroexposicións dos últimos 25 ou 30 anos serían imposibles de ver. Por qué? Porque esas macroexposicións, con relación á pintura, se ubican na Fórmula 1, é dicir, no mundo experimental, nun mundo augur de futuribles, que non corresponde ao mundo real, que é o mundo do gran coleccionismo internacional. Eu creo, nos últimos anos, nos últimos 15 anos, debín viaxar unhas 20, 22 veces a Londres a comprar obras de arte, así o digo sinceramente. É dicir, o mundo do coleccionismo cada vez considero que é máis real porque os coleccionistas cada vez están máis formados, teñen unha formación bestial, unhas bibliotecas bestiales, e si están moi informados de todo o que sucede. E non é o mismo arriscar os cartos de cando ten que dar unha imaxe do que quere ter colgado por pura emocionalidade, ou cando non arrisca nada máis que o prever o futuro. Con todo, creo que a Fórmula 1 é necesaria, e o parque de automóviles dos demais é tamén necesario. Quero dicir con todo elo, e resumo, por iso poño aí dúas imaxes moi paradigmáticas, que excepto dous casos de especulación visceral e feroz,
o 75% do mercado internacional, o mercado secundario, é dicir, das subastas, nos últimos 30, 35 anos, 25, 30, 35 anos, o 75% se fixo con venta de pintura. De pintura ventana, collendo o código ese de Ilia Cavacó, pintura ventana, salvo as excepcións especulativas que sabemos, moitas veces promovidas por eles mesmos, poden ser o caso de Damien Hirst ou o caso, poño además, o símbolo da especulación, que é aquelo polo amor de Deus, é o título daquela calavera, ou o caso do récord que bateu con 58 millóns de dólares, o caso de Jeff Koons. É dicir, salvo estos casos excepcionales, o 75% do mercado secundario se vertebrou en forma de pintura. Morreu a pintura? Non, porque na vida real non morreu. Na vida experimental seguramente sufre un proceso, un purgatorio, unha antesala a chegar a un ceo que se manifesta imposible nas macromostras internacionais. Curioso, gran parte dos artistas, penso en un individuo como Peter Deutsch. Peter Deutsch, para conseguir un Peter Deutsch mínimo, temos que ter 2, 3, 4, 5 millóns de euros. Sin embargo, nunca o veredes nunha macroexposición internacional. Jamás. Nunca estuvo. Que sucede? Sucede que dentro deste mundo real a vida sucede de outra forma. E por iso me interesa facer énfasis nela. Para min é a vida real. Recapitulo, se teño que falar da pintura, teño que falar a ese revival, o que eu chamo o primeiro mal recordo posmoderno. Por que lle chamo o primeiro mal recordo posmoderno? Simplemente, todos sabemos que a posmodernidade nace ante unha situación de crisis a finales dos 70, principios dos 80, ante unha situación de crisis, cando un entra en crisis, o que ten que recuperar é a dignidade, é dicir, ten que recuperarse a sí mismo quen é, ser quen é. Eso se recupera na tradición. E non hubo mellor forma para recuperar esa identidade a principios dos 80, en torno a 1980, que volvendo a Europa, é dicir, o lugar da tradición, é dicir, o lugar da pintura, porque entendíamos que ante a crisis a pintura podía ser o máis tradicional. E así como o primeiro lustro dos anos 80, ese símbolo de posmodernidade quente pola vertebración de unha pintura cálida que nace baixo o símbolo da enseña bipolar da vanguardia histórica que significarían Picasso e Matisse. Picasso e Matisse que parirán unha referencialidade en forma de calidez donde hai realmente unha primeira mirada kantiana, hai unha autorreferencialidade buscando o placer da pintura pola pintura sin nada máis, é dicir, sin implicarse na vida. Bueno, todos conocemos os tópicos casos dos italianos, a transvanguardia italiana que tanto furor causou entonces, aí tedes imaxes de Sandro Chia e Paladino, ou o caso alemán dos Die Neuen Wilden, que exemplificaban modelos precedentes xa coñecidos nos 60, aí tedes casos como os de Basel e Penn. Curioso, un Paladino en 1984, un 2x2, valía 300.000 euros o equivalente. Hoxe se pode comprar por 15.000. Esta é a resposta real da miña realidade. Mais aló desa posmodernidade primeira, en torno a 1985-86, hai un agotamento da pintura, todos o sabemos. E ese agotamento da pintura, aquilo que dicía Thierry Didiv, fomos demasiado alcahuetos, porque se permitiu o faire n'importe quoi, é dicir, facer non importa o que, todo era válido. E en ese caixón desastre que se agota, que é pouco creíble, que se somete a un debate a nivel de pensamento menos creíble, donde hai unha confrontación, como sabemos, entre o pensamento francés que defende de maneira alcahueta esta situación e o pensamento alemán, Habermas, naquela posmodernidade como algo inacabado, nunca creeu nesa conciencia pictórica que dicía que era un mal remake. Frente a todo eso, a partir da segunda mitad dos anos 80, a partir do 85 ou 86, nos escoramos hacia outra posición. É certo que o mundo comezou a cambiar tamén. Digo que o mundo comezou a cambiar, o
o mundo este-oeste cambia por norte-sur, a figura de Gorbachov, a Glasnost, a perestroika, a conciencia de periferia, nace un novo mundo, rompe a conciencia eurocéntrica, a historia da arte hasta o 85, nas macroexposicións era Estados Unidos, Italia, Alemania, Francia e 3 países máis. As periferias estaban sumidas ao eurocentrismo. As periferias non existía Asia, nin África, nin América do Sur. É dicir, non existía nada. Frente a ese eurocentrismo, nacen novas alternativas, evidentemente, xa nacen macroexposicións, a documenta de Kassel do 87, ou exposicións como Le Magicien de la Terre a partir do ano 89, consideran que o mundo é o mundo, e non só medio docena de países da OTAN ou do mundo atlántico. En esa situación nos escoramos na arte, a nivel experimental e crítico, hai sempre escoramentos viscerales, inda que se rompe a idea, evidentemente se romperá antes, de vanguardia, porque nadie tiña que ir diante de nada, todos iban diante, collendo de atrás. Por eso a idea de vanguardia fenece aí, e cando utilizamos un remake acudimos a cera de enfrente. E a cera de enfrente da pintura se chamaba Duchamp. Morreu, recordo unha exposición en Berlín, que tuve unha oportunidade de ver, Metrópolis, donde se saludaba a morte de Picasso, viva Duchamp, e nos escoramos cara ao obxecto. Cara ao obxecto, é dicir, cara a unha nova dimensión da vida que a pintura creo que a afecta dunha maneira positiva. Recordo tamén, no caso español, e recordo outra editorial de Arprés do ano 88-89, na que se dice, falando xa do caso español, que nunca se veu tantos bois por metro cuadrado como en España. Eu creo, sempre pensei, e digo sinceramente, non, que os españoles fomos lectores de solapa. Leemos o libro pola solapa e comentamos o amigo que leemos o libro inteiro. Collemos unha revista, fagocitamos, eu recordo aquel Madrid que vivín a principios dos 80, fagocitamos as revistas e dicimos que, sí, que vimos todo, visitamos Europa e vimos o que había que facer. En fin, 30 anos despois, o mundo real é outra cousa. Eu teño que saludar un novo proceso no campo da pintura e unha nova conciencia. Eu digo aí, o posmoderno cambia de rumbo. A mí xa me dá vergonza falar da palabra posmoderno, porque é unha palabra tan tópica que se gastou por sí mesma. Pero bueno, para ubicarnos nun tempo. Recordo, por utilizar referencias, as Bienales de Venecia do 88, 90, 93, e recordo que cuyo xurado presidía Octavio Paz, un premio Nobel de literatura, un gran amante da arte e da pintura tradicional, do que se celebra este ano o centenario del, presidía un xurado no que por primeira vez, a meu entender, de maneira oficial, se reconoce o que chamamos dilución de xénero. É dicir, a rotura da idea de xénero prefixado que arrastrábamos casi non só da vanguarda histórica, sino desde Vasari, desde o Renacimento, diferenciando que é escultura, arquitectura, pintura, grabado, dibuixo. É dicir, o medo que tiña a historia de arte, incluso o neovanguardismo evolutivo, darwinista e lineal, dicindo isto é escultura, isto é pintura. Pois ben, creo que iso foi moi terapéutico cando na Bienal de Venecia do ano 90 se premia como pintura unhas pedras de Giovanni Anselmo e se premia como escultura o León de Ouro de escultura a Vera Illa Becher. Creo que se chegou a unha maioría de idade oficial e un reconocimento de que os xéneros podían ser perfectamente diluídos. No cine e literatura isto xa pasara, e incluso no mundo da literatura, evidentemente pasara porque se rompeu os límites, facía moitos anos, sobre todo a narrativa francesa dos anos 50, entre o que era o ensayo, a poesía e a narrativa. Pero na pintura, por medo, non sabemos por que isto non se produxera. Si ben, recordo a documenta do 87, xa falaba de diseño, xa alevou o diseño a unha maioría de idade, o cual foi algo bo tamén. E no 93, cando se lle dá execuo o León de Ouro a Richard Hamilton e Antoni Tapis con esta obra, Rinzén,
se está reconocendo que a pintura pode vivir perfectamente no que é un campo amplio. O que se debate en realidade, a meu entender, son dúas ideas, entre a realidade e a representación. Un debate fundamental para comprender a dilución de géneros, porque se eu premio como escultura na definición clásica que as facultades nos plans de estudios, as facultades de Belas Artes de todo o mundo, non só en España, eu traballei na de París, era exactamente igual, escultura, se lle sigue chamando escultura, se lle pode seguir chamando escultura, os simples textos de un artista. E, no caso de Vereilla Becher, que a fotografía se nomencla como Gran Premio de Escultura, se está reconocendo a igualdade e equiparación entre representación e realidade. Me leva a unha anécdota. Eu recordo, non sei se recordades vos, hubo un debate con motivo da, sempre o digo, da exposición de Antonio López no Reina Sofía, que tuvo colas. Antonio López, un pintor realista na tradición española, na tradición velazqueña, cando maliciosamente alguén entrevista a Tapies, cando estaba expoñendo Antonio López, lle fala de como o realismo ten unha gran vixencia e constituye auténticas colas. A resposta de Tapies foi magistral. O único realista aquí son eu, porque cando hai que facer area, hai que poñer area nun cuadro, eu poño area de verdad, é madeira de verdad, e o outro a representa. É dicir, ese debate entre a representación e a realidade é o que se debate e nos leva a unha conciencia de dilución de xéneros que rematará na conciencia o que a meu entender é o campo amplio. E xa moitísimas exposicións de tesis, sobre todo na segunda metade dos anos 90, cambian esa posición. Eu, como moitos de vos, seguramente algúns fixestes exposicións, como no caso de Gloria, outros escribiron moitos textos, creo que todos vimos, por todo o mundo, exposicións. Hai un cambio, pero a conciencia da pintura comeza a cambiar. A min, de toda, eu cito aí algunhas exposicións que tuve unha oportunidade de ver, me interesaron sobre todo dous, unha de Limit de Tableau, e outra, a última que vin, entonces vivía eu en Milán, se celebrou no norte, Francesco Bonanni, que é Infinity Painting, a pintura contemporánea e o realismo global, que me interesaron sobre todo porque facían énfasis nunha idea que era cardinal, nunha idea que eu lle escuitara nunha entrevista a Gerhard Richter. A pintura é, ante todo, unha idea. É dicir, é unha idea, xa non é unha técnica. Olvidadevos da fenestra, olvidadevos de óleo sobre lenzo, ou acrílico sobre lenzo, é, ante todo, unha idea. Eso unía con un artista, Gerhard Richter, que nunha entrevista, recordo, que lle fan con motivo da súa exposición no ano 90, unha antológica que se fai en París, eu entón vivía en París, extraigo dai esta frase: solo a pintura feita polos idiotas non será conceptual. Cando o entrevistador lle dice: señor Richter, usted é un pintor conceptual, e a resposta de Richter é un pouco, dice, bueno, é que só os idiotas, é dicir, só a pintura feita polos idiotas non é conceptual. E iso me leva a un debate de Ilya Kabakov, que non é nada sospeitoso, Kabakov, un artista ruso que ten 80 anos, e que viviu, desgraciadamente para él, toda a vida da ilustración, dado que en Rusia non se podía ser un artista no sentido gratuito, nesa visión do gusto humanista kantiano, había que traballar en algo, él traballou na ilustración. Hai unha entrevista maravillosa que se lle fai, e logo un texto na que dice: a pintura, el que era un pintor e que viveu toda a súa vida, hasta os 60, 65 anos, hasta que se exilia no ano 86, 87, el que viveu toda a vida de eso, dice, é que a pintura pasou por tres frases que son o icono, o fresco e a pintura, que aludían a unha conciencia do sagrado, casi religiosa, a unha mística anterior, é dicir, a unha tradición e, sobre todo, a unha conciencia de ventana. E iso non ten sentido. Iso é humillante para o público e fai un público pasivo. E nós temos que facer un público activo, por iso eu voto por unha cuarta posibilidade, que é na que me ubico, a instalación. Aí está o traballo, e de feito, unha das súas, isto dicía no ano 90, e hai un traballo del de transición, que é este cadro, que é moi conocido, que é
o home que voou no espacio da súa habitación, ou a súa obra do ano 92, Toilette, en Documenta, non? Que realmente son pintura. É a conciencia pictórica da que el vivía na ilustración, pero é pintura porque Cavacó sabe que a súa vida post-soviética ten que ser, o seu tema recurrente durante moitos anos foi ilustrar a súa vida naquel gulag que non foi imaginario. Evidentemente, el falara sempre de liberdade. Fala de liberdade no home que desexaba como Alberti, cando co dedo pretendeu recorrer o mundo con un atlas, boiar a través da imaginación. Era posible, a única posibilidade da liberdade que tiña un ruso. Aí, a metonimia do home que voou na espacia da súa habitación. Ou Toilette, que é o reflexo contestatario do que sucedía. É unha pintura clarísima, unha pintura como realidade, non hai representación, é a reconstrucción real de un habitáculo da Unión Soviética de entón. A pintura como idea reflexa desde a súa parcialidade na tradición un revival a principios dos 90, aparece tímidamente no mundo do mercado en Estados Unidos, pois todos esos artistas tópicos aos que eu me vou referir, que todo o mundo conoce, porque me vou ubicar no mundo real, no mundo do coleccionismo, no mundo do mercado secundario, que a veces coincide co mundo experimental tamén. As abstraccións postformalistas. O postformalismo, que é un revival dos anos 90, que acude a, seguramente, extraer da abstracción que quedara enconada a finales dos 50, co mundo postpictórico, co postpictoricismo que defendía Greenberg, a partir da idea de Kant, dese onanismo que decía, no, a pintura se defende por sí mismo. Esa autorreferencialidade donde a planitude, a pintura ilusionística, que non tiña que significar nada, que non tiña que ter unha emocionalidade explícita, se revive agora nunha serie de pintores que teñen precedentes xa, como no caso de Gerhard Richter. Richter, no fondo, é un romántico. Peter Guidal fala de él como un heredeiro do romanticismo alemán e de Friedrich, e así é unha pintura puramente emocional que non ten nada que ver ca ausencia dun suxeto frío que xerou a pintura postpictórica dos anos 50 ou o minimalismo. É esa enseña que continúa nunha serie de nomes que todos conocedes, desde Sam Scully a Bernard Fries, Jonathan Lasker, que el dice que a súa pintura é o resto de un acontecimento, e como acontecimento hai que ver as súas marcas, o caso dos españoles Usde, Gordillo, Ross Bleckner, todos estos que todos coñecedes, que entraron no santuario da arte, fundamentalmente na mirada de unha nova recuperación da pintura, pero atención, que non tuvo entrada nas macroexposicións internacionales. Esta pintura ata hoxe mismo sí tuvo entrada no mercado. Que sepa eu, moi poucos destes artistas, é dicir, podemos facer un elenco grandísimo de artistas extraordinarios como Fiona Ray, Marlene Dumas, Maura Dreyer e todos esos, jamás estuveron nunha exposición de tesis tipo macroexposición Documento Bienal de Venecia. Sí, estuveron presentes na vida real, no mercado real. Esas referencias postformalistas teñen hoxe unhas novas alternativas, a meu entender. Cito caso, a veces injusto, cando non se referencian, para min é unha debilidade do clase de Bryce Marden, que creo que ten moito que ver, foi un solitario que camiñou en soledade a partir desa admiración polo Oriente, pola China, basicamente, ou o caso de un pintor que sempre estuvo de moda, que sempre, desde os anos 50, que é o caso, arrancando, de Guy Berny, que é o caso de Cy Townley, morreu fai un par de anos, que sempre tuvo unha vixencia a partir de unha conciencia de pintura escritural, emocional, que tiña moitísimo que decir. É dicir, de unha pintura que negou sempre a autorreferencialidade e que fundía unha posición estética con unha posición contedista. Evidentemente, nesa referencialidade do postformalismo, eu quero citar hoxe novas situacións que todos coñecedes, porque claro, que non conoce o traballo de Ackermann ou o traballo que a mí me interesa moitísimo de Gary Hume,
que é un dos artistas que expuxo con Sensation no 97, curioso, de ese grupo de ingleses, o mercado saltaron de unha maneira estrepitosa, de unha maneira extraordinaria, todos os artistas. Quero dicir, se vos vale de algo, un dato, calquera dos artistas pintores que participou en Sensation multiplica por 10 os precios de os artistas citados precedentemente. Un pode comprar un Jonathan Lasker por 10, 12.000 euros, pero non pode comprar un Hume ou un Jenny Saville por menos de 800 ou 600.000 euros. Falo da vida real tamén porque creo que é necesario. Hoxe hai novas incorporacións, falo do caso de Tradi Benson, que é un pintor que me interesa moitísimo, norteamericano, e logo casos de españois, bueno, que están nesa órbita, como Nico Munuera, ou o caso de Secundino Hernández, Nico Munuera, bueno, cito o caso de, evidentemente tamén, Almudena, que estaría nesa óptica, logo nos referiremos, veremos, ou novas incorporacións, de un mundo que xa non é europeo, Julie Meretu, ou o caso de Balitrat, que me impresionou a súa obra na última documenta, que é isto que temos aquí, un pintor árabe que traballa cas mesmas coordenadas. Certo, estes artistas, inda que teñen un orixen árabe ou africano, están traballando en París ou en Berlín, pero, bueno, é unha nova sabia. A partir de aí, e a partir da oficialidade que supuxo a rotura da partida de ese reconocimiento da dilución de xéneros, creo que debemos falar dun campo amplio da pintura. Eu chamolle a pintura como espacio da totalidade. Convertimos o espectador de Pollock, que pintaba engruñado, o que levou a ter terribles problemas de espalda, a unha conciencia de un espectador activo que fai o mismo que Polo, pero o fai no espacio da arquitectura. É o espectador all round. O espectador activo que xa ve a pintura sin a bifrontalidade, sin acudir a unha conciencia de cuadro ventana. Por eso é fundamental o reconocimiento da idea de xénero, o lugar a donde concurre isto, que é o que chamamos tamén, a palabra instalación, eu creo que está agotándose como a palabra posmodernidade. Creo que se convirteu nun lugar común, a ver se inventamos outra, instalación, ou site, donde a arte xa engloba o que pode ser o diseño e a publicidade, afortunadamente. Eu vou a plantexar algúns modelos que coñecemos todos, pero os que máis me interesan a min, porque isto eu estou dando unha versión que é a miña, os demais poden discrepar. Hai un artista que emblematiza eso dunha maneira extraordinaria, que é Thomas Hirschhorn. Eu recordo este artista suizo, recordo o pabellón da Bienal de Venecia de 2011, con esta obra que se chamaba Da South, o Ollo, que me impresionou, donde propone todo, é un artista moi comprometido, excesivamente ideologizado, que é o que o mata a veces, unha especie de Thomas Bernhard a Suiza, pero donde a pintura sempre ten un lugar emblemático e simbólico con unha carga extraordinaria, donde o espacio da totalidade se sucursaliza aquí, a pintura, o roxo e o blanco, non en vano son os colores da bandeira suiza, ele é suizo, con un análisis crítico bestial. Pero, da perspectiva experimental, eu non quixera deixar de lado o que dixen antes. A pintura de campo amplio é evidente. Almudena falou de Kurt Schwitters, que traballa con unha pintura que podemos chamar de campo amplio. Pero xa na actualidade, nos últimos 30 anos, hai que rendir xusticia a Tapis, creo que é fundamental a figura de Tapis nesa conciencia de pintura. E logo, eu tuve a oportunidade de traballar aquí en Galicia unha semana en decembro de 2003 con Daniel Buren. Daniel Buren, o que eu conocera en París, e invitei a Volvo Sean Reis, teóricamente teria que facer unha obra en Galicia, que vedes aquí, que é isto, o Puente de Rande, unha obra desgraciadamente inédita por falta de cartos logo. Recorremos 5 cidades galegas para ver onde se podía facer a actuación da Volvo Sean Reis, e ao final
acordamos que fora a Ponte de Rande. É curioso, Buren me decía que él sempre se sinteu pintor, sempre. Desde o ano 68, donde él facía, ocupaba os lugares sociales, era unha pintura que él chama de ocupación social, os tomaba a partir de unha identidade fixada en principio con unha regla moi normativizada, que eran líneas verticales, blancas e de outro color, en principio blancas e roxas, de 8,7 centímetros de ancho. Todo eso o fui aplicando a unha serie de intervencións clásicas, como conocemos, de Plató, no Palais Royal, en París, unha obra que se inaugura no 86, donde realmente, dentro dunha reformulación clásica, o que está facendo é pintura de campo amplio, ou todas as intervencións, como a que vedes aquí, esta intervención na Galería Bartolomé Dayan, por exemplo, non deixa de ser unha intervención pictórica, traballando co espacio da arquitectura, co diseño e, por suposto, con elementos que compoñen de un xeito cromático en función da cor a súa proposta. E no caso de Galicia, cando afronta o proxecto de Ponte de Rande, unha ponte de 800 metros, que iba a ter, só a nivel informativo, os digo, que o presuposto de pintura chegaba a máis de 60.000 euros, solo de pintura, estamos falando de 800 metros, a súa intervención iba a ser así, a ocupación a través de un signo identitario, de un xeito temporal, explicaba para él a conciencia dunha nova pintura, que era a ocupación dese espacio social que chama él, de un novo campo amplio. É evidente que isto é recurrente xa a moitos artistas actuales. Eu recordo, na Casa Encendida, o traballo de Maider López. A min é un traballo que me interesa moitísimo, un traballo moi interesante, cando ela fai con esa especie de persianas de diferentes colores, compostas non de maneira arbitraria, buscando reflexos do sol, é dicir, a actuación dos valores plásticos clásicos que podemos encontrar nun cuadro de Velázquez. O cuadro de Velázquez, as meninas, realmente nós o valoramos por unha composición, luz, perspectiva, color, é dicir, polos valores plásticos. Exactamente. Hai pintores de campo amplio que tratan de valorar esa tradición na valoración plástica cando traballan nunha dimensión que é a da arquitectura e a do diseño. Linguaxes e perspectivas que ao longo dos anos 90 foron poboando as galerías, a veces en algunha exposición de tesis, o caso de Rigin de Koning, cuyas exposicións se fan exclusivamente in situ, ou o caso xa máis coñecido, eu recordo que fixe un artigo dela en lápiz fai 17 ou 18 anos, a partir de unha exposición que lle vira, recordo que fora en Toulouse, que era Jessica Stohelder, a artista norteamericana. Curioso, os pintores de campo amplio no mercado teñen unha vida, desgraciadamente, non moi amplia, no coleccionismo internacional. Un pode comprar calquer obra destas que vedes aquí, de Jessica Stohelder. Normalmente os compradores son museos por un precio baixísimo, de 6 a 8 ou 10.000 euros. Digo isto, perdonándome que estea citando cifras por comercado, vivimos no mundo economicista, o mercado é o mundo real tamén. O caso máis paradigmático, eu vina por primeira vez na Bienal de Lyon, creo que foi no ano 96 ou 97, non recordo exactamente, de Sarah Tsi, esta artista norteamericana que este ano ocupa o pabellón en 2013 da Bienal de Venecia, cunha obra que a min foi do que máis me interesou. Aquí estades vendo o pabellón da Bienal de Venecia deste ano de Sarah Tsi, que para min é a expresión máis elocuente da pintura de campo amplio, donde a dilución de xéneros funde o que é a cultura do obxecto, é dicir, a Duchamp, con Picasso, ca arquitectura, co diseño, e con un espectador all-round, é dicir, con un espectador operativo que xa non pode acudir a esa conciencia da mirada frontal, é dicir, da pintura ventana. O traballo de Sarah Tsi, penso que é un traballo exemplar a este respecto, e que ten, digamos, respostas ou modelos en moitas das exposicións. Efectivamente, Jason Rhodes é un artista norteamericano, morto moi noviño, con algo máis de 40 anos, que sí estuvo en moitas exposicións de tese,
Jason Rhodes, para min, sempre foi a expresión do que é o expresionismo abstracto, é dicir, é unha especie de Jason Pollock, pero en superficie, non? Cuidando moito que son as composicións, ese caos cromatizado que funcionaba solo en función da arquitectura que acollía, ou o caso de Mirendois, ou o caso de Catherine Grosse, Mirendois, que estaba na exposición que fixo David Barro antes de irse, e o caso de unha serie incluso a intervención que tuvo Barceló, que a mí me resulta moi interesante na Capilla Maior, eu invito vos a que a vexades, para min moito máis interesante que a obra que fixo, a meu entender, na UNESCO en Ginebra, e por suposto, ese traballo que fan desde fai moitos anos artistas como a norteamericana, que sí, participa moitas veces en exposicións de tesis, Cara Walker ou Raquel Ponce, que sí ten participado en exposicións de tesis, ou o xa citado Ackerman, que é curioso, o igual que che pasa a ti, Almudena, leva a súa conciencia do posformalismo a un campo amplio e fai convivir os dous no mesmo espacio, non? Ou xa respostas máis recentes, como as últimas que vedes aí, como a de Paul Chan, por exemplo, que traballa cun campo expandido, aproveitando o espacio de arquitectura, sin ter en conta, é dicir, son obras que se adecúan a un espacio non feitas a partir dese espacio. Esa visión, eu cito dous casos por citar, o caso de Almudena Fernández ou o caso de Carlos Maciá, que parten de unha orixen posformalista de unha pintura ventana e elevan a conciencia da pintura ventana, ese posformalismo, o ubican nun espacio da totalidade co cual funden dúas posicións, é dicir, legitiman unha linguaxe anterior e a ubican nun espacio máis real, non? Aquí tede o caso de Almudena, esta é unha intervención na Bienal de Pontevedra, outra na Facultade de Belas Artes, ou o caso de Carlos Maciá nunha galería privada. Me interesa a resposta, eu recordo que na última documenta me interesou moito, fotografiei este traballo que eu non conocía, de Julieta Aranda e Antón Vidocle, unha parexa que traballan desde unha posición puramente pictórica, pero construindo estruturas arquitectónicas. A arquitectura condicionada polo diseño. É unha obra absolutamente de diseño definida por unha identidade que marca exclusivamente o color e a composición do color, se asexa no exterior da arquitectura, se asexa na conformación dos obxetos. Ou o caso que fai desde a pintura rompendo a conciencia de marco tradicional Ángela de la Cruz, como sabedes, esta artista galega que vive en Londres, ou utilizando simplemente o espacio da superficie, utilizo esta obra de Guillermo Mora, que estuvo na exposición antes de irse tamén, ou un caso que a mí me parece moi interesante, donde se pretende que a pintura non entre xa polos sentidos, perdón, pola vista, senón tamén polos sentidos. É o caso de Sonia Falcone. Sonia Falcone, en campo de color, trata de revertir a conciencia visual, que era a conciencia puramente pictórica, máis alá da ventana, e incorporando a arquitectura e o diseño, é dicir, o espacio de lindos xéneros, polo olfato. Por eso, esa instalación se fai con especies. Son centos de baixelas que teñen pimienta, curry, canela, mostaza, tomillo e outras especies para que o espectador, nunha composición moi ben estudiada, perciba non só unha composición de colores, senón tamén de olores. Algo que me leva a outros artistas que anos antes traballaron, que é o caso de McCollum, ou incluso Damien Hirst, cando traballa con esa serie de farmacia, cas pastillas de diferentes colores que en realidad ven sendo pintura de campo amplio. Pero campo amplio, eu teño que saludar aquí, estou citando demasiado a Almudena, como a teño diante de min e a vexo,
Hai un libro dela, que foi a súa tesi de doutoramento, Lo que la pintura no es, que recomendo a todo o mundo. É un traballo extraordinario, donde se revisitan o que é a pintura hoxe, máis aló da pintura, con unha conciencia e con unha profundidade extraordinaria. O campo amplio, efectivamente, non chega solamente á expansión da arquitectura, senón nunha época de novas tecnoloxías, chega aí. E os territorios pertinentes que chegou sempre xa, cando a fotografía adquere maior de edad, máis aló daquela profecía benjaminiana de que era imposible que a fotografía non adquirir esa maioría de edad, a fotografía, aquilo cito entre paréntesis aí, o que dice Gerhard Richter, a fotografía apropiouse dunha boa parte da pintura de hoxe, lo sabe moi ben, hai unha serie na que traballa in progress, que é a serie Atlas, desde fai casi 40 anos. As novas tecnoloxías e o vídeo é o lenguaxe fílmico. É dicir, o campo amplio non só se produce no mundo real, sino nun mundo virtual que exemplifican as novas tecnoloxías. Me interesa moito un traballo, o traballo de Eugenio Ampudia. Eugenio Ampudia, a meu entender, é un dos grandes artistas europeos actuales, un artista plural que traballa con todo tipo de linguaxes, e me interesou moitísimo esta peza, por certo, se lle comprou para o Mac, para gas natural. Impresión Soleil Levant é unha metáfora extraordinaria do proceso da pintura no ano 2000. Impresión Soleil Levant é un vídeo moi cortiño que reflexa unha bisituación. A idea de representación a través dun vídeo monocanal é unha playa de area que é real. Esa confrontación entre a presentación e a realidade permite acudir a unha especie de crisis teórica da pintura donde desde unha isla abandonada se vomitan cadros seguindo a idea de naufraxio romántico. L'origine du monde de Courbet, cuadros de Gauguin, de Cézanne, son despedidos desde este islote abandonado cara a playa. E chegan aquí, son pecios. A pintura se convirte en un pecio. É dicir, no resultado do naufraxio. Esa crítica á morte da pintura. Sin embargo, se convirte no reclamo máis interesante porque todo o traballo de Eugenio Ampudia, sendo un traballo moi plural, un traballo que aspira a esa totalidade, que utiliza todo tipo de xéneros a través do in situ da instalación, é un traballo que é fundamental desde o punto de vista da práctica pictórica. Igual que sucede, a mí me interesa, creo que nos interesa a todos, un artista albanés, Henri Sala, un artista que vive en Berlín e que é casi moi difícil comprender o seu traballo vídeo sin acudir á narratividade da pintura e a veces, como sucede neste caso, este é un traballo feito ex profeso para unha exposición en Berlín, Dami e Colori, é dicir, sin o sentimento cromático e narrativo que gardan as súas videoproyeccións. Campo amplio que na fotografía, todos o sabemos, chega a artistas clásicos como poden ser Christian Boltanski, perdonade que poña un puzpurri de fotos, ou Gerhard Richter, defensores por antonomasia dunha conciencia pictórica desde a fotografía, ou o caso, cito dous casos clásicos dos anos 80, pero creo que teñen unha vixencia moi grande por o traballo serio que fan, que é Cindy Sherman e Andrés Serrano, cando dicen que son pintores, pero que o seu pincel foi sempre un aparato fotográfico, non? É evidente que no caso de Cindy Sherman, esa conciencia pictórica vai desde as primeiras series en color, a principios dos 80, 83, 84, cando a súa pintura tiña moito de neorrealismo italiano, ata de pintura boom, pintura ferida, ata as series dos payasos, donde realmente son retratos puramente pictóricos, ou as series que elevan esa confrontación de unha mirada prustiana da infancia, que foi aquel trauma que causou un Andrés Serrano a súa educación religiosa, no sexo, religión e sexo, pero
plasmada casi con un color barroco, un barroco do 17. Ou a alusión ao retrato desde a conciencia do retrato individual en artistas moi reconocidos, como Riñeque de Gestra, ou o retrato de xénero que evoca o mundo dos Doelen, é dicir, non é moi diferente este tipo de traballo que facían Fisley e Weiss nos anos 80 e 90, evocando os cuadros barrocos da pintura holandesa dos pañeros ou síndicos de pañeiros, cando encargaban os Doelen, cadros colectivos dos sindicatos colectivos no século XVII en Holanda. Ao final é un pouco o revival, porque ademais non é o revival solamente que fai a fotografía, casi mellor que a pintura, é o revival tenebrista tamén. É dicir, hai unha iconografía e unha conciencia pictórica, conciencia de composición de encaixe. Ou a visión romántica que ten a fotografía, percibindo a paisaxe como un estado da alma, a maneira de Friedrich, daquel camiñante solitario. Son moitos dos exemplos de artistas que traballan ca natureza, como pode ser o caso de Olafur Eliasson, cuyos traballos máis interesantes, evidentemente, son instalación da natureza, pero tamén hai unha parte fotográfica que evoca ese mundo orgánico do romanticismo, ou o caso de a americana Justine Courland, que leva toda a súa vida facendo retratos que evocan a súa infancia, ela que viveu en coches caravana, filla de hippies, que constantemente evoca aquel recordo dos anos 60 con paisaxes que evocan a idea da nostalgia, a idea de memoria. Ou un caso cuya mirada se amplía a idea de representación como fixeron Ver e Illa Becher, que é o caso de Dionisio González. Dionisio González, un artista, un pintor que capta esa mirada documental do que son as favelas nesa serie extraordinaria que é a Arquitectura da Sobra, a cidade sobreexposta, e casos posteriores do que suliño un fotógrafo reconocido internacionalmente, incluso no mercado, o fotógrafo que bateu un récord mundial, Andreas Gursky, non? Solo dicir que, o poño aí a nivel de anécdota, que a fotografía non só adquiriu unha maioría de edad en términos estéticos, sino tamén de mercado. Esta fotografía bateu un récord, valeu 3,3 millóns de euros en 2007, que é a famosa 99-100 de Andreas Gursky. El que retrata grandes espacios do capitalismo en fotografías gigantescas, grandes espacios de aeroportos, estadios de fútbol, grandes superficies de traballo que emblematizan unha idea de poder, pero fai con un sentido perspectivístico e absolutamente pictórico. Esa conciencia de campo amplio pode chegar á fotografía tamén, como vedes aí, desde unha posición do posformalismo. Unha das series de Thomas Ruff está dedicado a eso, ou desde unha visión do que é a pintura xeométrica, que é o que fai Fischer, ou desde unha posición puramente escultórica. Tiñamos en Arco este ano a un artista español que traballa en Nova York, Isidro Blasco, que tedes aí, ou unha mirada xa desde a pura tecnoloxía. Collín esta obra de Arco, me interesou, de Cristina Lucas, como desentraña o cuadro Ventana de Mondrian e o convirte en puro movimento. Ou como as novas tecnoloxías frente á representación, a idea da representación, vertebran o sentimento cromático e a transformación dos espacios mediante a luz, utilizando a bifrontalidade Ventana, pero de un xeito totalmente cambiando, ca luz artificial, que é o caso de David Batchelor, e non digamos outros artistas que desde o lenguaxe vídeo, como Patrick Tutofuoco, exalta a conciencia pictórica, ou os relatos que moitas veces parten do Renacemento, da pintura clásica do Renacemento que fai Gary Hill, ou Tony Oudler, cuya obra, recordo, en Documenta 97, con Mike Kelly, que era o espacio poético, proxecto poético que estades vendo aquí, non era máis que un canto ás novas tecnoloxías e como construir un espacio donde se daba cita absolutamente non só a arquitectura, o diseño, ambos os dous espacios, sino tamén o mundo da música, pero todo unificado
por unha vea absolutamente cromática e pictórica. Ou traballos como o de Lida Abdul, que leva a súa narratividade a un espacio romántico, a un espacio onde a paisaxe actúa desde as entrañas de unha emocionalidade, e chegar ao linguaxe fílmico e pensar que artistas moi conocidos como Matthew Barney, eu non podo concibir as 5 películas de Cremaster, a serie Cremaster, non a podo concibir ao marxen da pintura, porque é pintura barroca, é dicir, é pintura barroca en estado puro. Esa visión, aquí tedes un fotograma, Barney foi atleta olímpico, donde él, con este maravilloso corpo, entre en ese espacio barroco, é dicir, podíamos diseccionar cada fotograma do ciclo Cremaster como unha pintura, 5 películas compostos por fotogramas de pintura. Pero eu, e quero terminar porque me estou prolongando demasiado, sin embargo, eu fago un texto aí, é o único texto que fago un pouco longo, digo, sin embargo, na vida real é máis alá da Fórmula 1 das macroexposicións, do que para min é vida experimental Fórmula 1, pero nun espacio real, a pintura parece dimensionada no mercado, invertiu de un valor de uso, cambio, que establece a demanda en detrimento dos riscos estéticos. Mirade, na vida real, e cando un vai a subastas, eu fago unha colección en Alicante desde fai 15 anos, e vos podo decir que dos pintores que veñen a continuación debín comprar prácticamente todos, ou casi todos. No mundo real as cousas, o que é para min, e pido perdón ou disculpas, suceden de outro xeito. Esos lenguaxes revisitados, que eu chamo revisitas, do que é a vanguarda histórica ou neo-vanguarda, en forma de linguaxes abstratos, expresionistas, realistas, hiperrealistas, neopop, neokitsch, e todas estas cousas, incluso donde o que se fai é unha simple natureza morta, un simple paisaxe, ou un simple retrato que poboan moitos muros de museos, pero sobre todo moitos muros dos grandes coleccionistas actuales, coleccionistas de arte contemporáneo, que ademais teñen unha boa formación e grandísimas bibliotecas que vos podo prometer que si estudian e consultan. Todo eso me leva a pensar, e cito casos que todo Dios conoce porque son casos tópicos ya, porque son casos que están vigentes desde os anos 90. Que sucede na vida real máis aló da Fórmula 1? Bueno, pois que un John Carring pode valer 5 ou 6 millóns de euros. Perdonade porque non quero privilexiar o mundo de mercado sobre outros, quero falar do mundo real tamén. John Carring é un pintor de culto para o gran coleccionismo internacional, é a pintura dese 75% que se sigue vendendo no mercado secundario e no mercado real, e que non o teño visto en exposicións de tese, ou fago un puzzle de pinturas, ou o caso de artistas como Richard Phillips, ou Glenn Brown, ou Peter Deutsch, o récord de Deutsch. Deutsch é un pintor que jamás estuvo nunha exposición de tesis. E Deutsch é un pintor imposible de comprar en este momento. Ten un récord que se acerca aos 8 millóns de euros. É dicir, con cuadros non de grandes formatos. Pero os coleccionistas, cando teñen que gastar a súa pasta, compran o que lle gusta e o que creen que pode soster un muro. E casos de pintores revitalizados, como, de novo, bueno, Sal, que foi un pintor moi dentro dos 80, ou Elizabeth Peyton, e logo esa fornada de novos alemáns que están creando desde fai 15 anos un novo cheo no vacío do mercado a nivel internacional, o caso de todos os artistas que conocedes, como Martin Ede, Neo Rauch, ou David Snell, Thomas Shavit, Matthias Beischer, todos estes artistas que son os que están tendo unha forza no mercado. Ou o caso daqueles artistas que vos decía que procedían de Sensation, Gran Bretaña, que tratou de recuperar con unha estrategia económica o mercado, e o recuperou, é dicir, con esa famosa alianza que fai Christie's con Norman Rosenthal na Royal Academy, cando expoñe no ano 97 esos artistas que pretendían relanzar a arte británica, e aí se salvan unha serie de pintores. É o caso de Jenny Saville, que sí estuvo en algunhas exposicións de tesis, un artista que é totalmente clásica, expresionista, rembrandtiana, poño esta adrede,
para recordar que en realidad isto non é máis que unha versión do Boi desollado de Rembrandt, un cadro que é subastado a máis de 1 millón de euros. Ou Crisófili, un artista de Manchester de orixe nigeriano, que é xa, é dicir, tanto é o seu énfasis que forma parte do Consello de Administración da Tate Gallery, ou o caso de Julian Opay, e non digamos artistas que hoxe na vida real que se van incorporando, como esos que Munro Galloway, o crítico americano, chamaban Manifesto Disney. Nos anos 90, o Manifesto Disney era como se volva a revitalizar unha linguaxe ingenuo de nenos absurdo, que exemplifica Jin Zhou en Estados Unidos nos últimos anos, ou en Rusia, un dos artistas máis comprados polo coleccionismo ruso, e que en realidad é unha viñeta do TVO, de debuxos animados, que é Konstantin Sedochetov, ou o caso da nova pintura oriental, basicamente a pintura china, que en Estados Unidos ten unha vixencia desde fai 25-30 anos, pero que a Europa chega con un pouco de retraso. Chinos que traballan con auténticas factorías, non traballan eles solos. Chinos que, como San Juan, que un pode visitar o seu taller, é o director do taller, onde hai máis de 120 personas traballando. Casos que xa no mercado teñen unha vixencia extraordinaria máis alá do coleccionismo chino, que é o caso de Yue Mingyun, que vedes aquí, o Desayuno sobre a erva, unha versión de Manet, ou o caso deste artista de Wang Guangyi, un artista da China do Norte, un artista de culto entre os coleccionistas que xa ten un gran mercado norteamericano e que confronta el que tuvo unha educación en China como neno nos anos 60 e 70, naceu no ano 57, por tanto nos anos 60 e 70 era un adolescente ou un rapaz, vomita todos os traumas a partir da confrontación entre os logos da revolución cultural de Mao e a introducción do sutil capitalismo que representan as grandes marcas como Coca-Cola na China. En realidad o que está facendo é un pop, neopop, nunha serie que el chama New Criticism, que está vigente no seu traballo desde o ano 1990 prácticamente hasta ahora. Ou o caso de un pintor que se dedica ten unha empresa, é un negociante, é unha versión japonesa de Jeff Koons, con moito éxito, con cadros que superan os 2, 3, 4 millóns, que é o caso de Takashi Murakami, que produce en serie, ten unha plantilla de traballadores que producen en serie e que ubican a pintura nunha atmósfera que non sabemos cal é, pero é a do mercado. Pero frente a eso, siga habendo unha pintura ventana, unha pintura tradicional que defende os valores de sempre, incluso na soedade. Caso de artistas, cito estos artistas porque todo o mundo sei que os conoce, non? Caso de Marlene Dumas, ou caso de Luc Tuymans, ou de Luisa Yuskavash, unha artista americana que ten coleccionistas en España, podo decir, ou o caso de Francis Alice, que tedes aquí, ou o caso de outros artistas que traballan desde unha posición meramente figurativa, como sucede no caso español, Kepa Garraza, A morte de Rocco, con unha visión utilizando unha mirada tradicional moi realista, que a veces chegan case ao hiperrealismo, é unha pintura que eu chamo a veces de coleccionista, o que fai Lino Lago, colle ese cadro que estuvo exposto en Álvaro Alcázar en Arco, ou Jerónimo Elespe, un pintor con unha demanda extraordinaria desde unha conciencia de un novo realismo, ou xente nova como Miki Leal, que pensan que desde a pintura ventana hai moitísimo aínda que facer, non? Digo todo isto a pesar das sucesivas e recurrentes profecías da morte da pintura. Termino con unha frase de Gerhard Richter. Cando eres escollido pola obsesión da pintura, crees que podes cambiar a humanidade gracias a ela. Pero se ti renuncias a esta pasión, a pasión da pintura, non hai nada que facer. Creo que a pintura, máis aló das profecías, ten unha vixencia non só desde o campo amplio dos xéneros diluídos, sino desde o espacio ventana cando naceu, con todos os valores que acordamos actualmente no século XV cos flamencos. Moitas gracias.
entón, tiñamos pensado deixar a ronda de preguntas para despois, para a mesa de debate con Isabel, pero como tens que marchar, eu tiño que marchar porque ás 3:15 teño unha clase me leva hasta ali 40-45 minutos. Entón, se vos parece, o que podemos facer é a ronda de preguntas agora. Sí, eu xo agradezo. Claro, xo agradezo moitísimo se pudera ser así. Sí, si tedes preguntas que facer. É un placer escoitarte, sempre se aprende nas túas conferencias. Quedeime sorprendida coa intervención de Daniel Buren na Ponte de Rande. Agora que paso habitualmente polo Ponte de Rande sempre pensarei nesa ponte de color vermello que proponía Buren na súa intervención. Bueno, por un lado, nesta disociación que ti fas entre o mercado, o mundo real e as macromostras, sempre me pareceu sorprendente que non estivera presente a pintura tradicional, pintada sobre soporte bidimensional, colgada no muro, nesas macromostras, porque, pareceme que é unha linguaxe que fala das complexidades do noso tempo e o vemos na obra de artistas como Marlene Dumas, como Neo Rauch, como Peter Doig, todos estes artistas que tes mencionado. E penso que quizáis o que pasa é que vivimos tamén nun novo formalismo, que é o formalismo das novas tecnoloxías, dos novos medios, no que non importa tanto o contido como a forma. Entón penso que padecemos un pouco esta cuestión. O que sucedeu a pintura formalista nos anos 50, unha pintura que se recreaba só nas cuestións ópticas, visuais, retinianas, o vivimos agora cos novos medios, é unha opinión persoal. Por outro lado, penso que todas estas propostas, como ti chamas, máis experimentais, de pintura no campo amplio, poderían ser equivalentes a outras propostas que na historia da arte quizáis non tiveron repercusión no mercado. Moitos artistas sabemos que quedaron excluídos no mercado no tempo no que viviron e que logo son os artistas que de alguna maneira escribiron a historia da arte e foron os que fixeron realmente unha aportación importante para a transformación e a reflexión estética e os cambios da historia da arte. Estas son reflexións máis que preguntas. Bueno, eu estou totalmente de acordo coa reflexión que fixeste en alto ti, non? O que quero dicir, cando falaba do mercado, da vida real e do mercado, falo de que gran parte da pintura sigue estando excluído das exposicións de tesi, é o que quero suliñar. De feito, é moi difícil encontrar un 10% de pintura nunha macromostra internacional, porque todos vamos de modernos cando somos comisarios de unha exposición. Parece que os pintores, artistas pintores, están apestados, pero para min os grandes comisarios son os coleccionistas, é dicir, son comisarios da súa colección, da súa casa. É a miña mirada, que é moi sesgada posiblemente, non? Pero sigo repetindo o de sempre, cando un poña a súa pasta, compra aquilo que lle interesa, que lle gusta, e nadie pode atentar contra o gusto dunha persona, e non podes dicir que ti tes máis gusto que eu, porque eso é igual que a arte, o gusto non se mide. É o meu gusto, é o teu gusto. Nas macromostras dá a sensación de que temos de buscar aquilo que nos fai máis arriscados. É importante, porque as macromostras están para iso, a Fórmula 1 está para iso tamén, non? Pero por que non ten máis cabida a pintura, non? Bueno, hai veces, como neste caso a última Bienal de Venecia, que falaba Massimiliano Gioni, plantexa unha Bienal de tese, el Palazzo Enciclopédico, evidentemente, botou man de moita pintura,
pero era por unha tesis que se alonxaba de un plantexamento absolutamente moderno, incluso moderno, é dicir, que era premoderno o plantexamento del. De feito, había moita pintura do século XIX, pero salvo eso, salvo cando faz unha cousa de tesis que te invita a eso, están como compañeiros de viaxe porque teñen que estar, a pintura, folgo a decir, que non ten moita presencia. Penso que, en fin, si está descansado xa nos vamos, digo eu, e non me extraña que estés cansados. Coño, non? Nadie ten que dicir nada. No, pero eu dixen o meu, pero seguramente hai unha pila de xente que discrepa comigo. Creo que estamos aquí para falar dentro da discrepancia. Que facemos? Vamos a tomar un café? Bueno, oye, moitas gracias pola vosa presencia. Espero que todo transcurra ben. Gracias.